A Deputación de Pontevedra lamenta o boicoto final de la Vuelta Ciclista nas Rías Baixas. A 16ª etapa saiu onte con normalidade dende Combarro, no Concello de Poio, pero a multitudinaria protesta en apoio ao pobo palestino en Mos obrigou a adiantar a meta en 8 kilómetros. O boicot non é unha imaxe que as Rías Baixas quere transmitir ao mundo. Somos un territorio pacífico, cordial e aberto aos cidadáns de todas as partes. Imos a seguir apostando polo deporte que une e non divide. Na súa valoración, López diferenciou entre as protestas que se sucederon ao longo do traxecto dos ciclistas e a movilización en Mos. Acusou os manifestantes de poñer en perigo os deportistas. Sí ao dereito á manifestación, non ao boicot, sí á liberdade de expresión, non arriscar a seguridade dos ciclistas. E nestas me manteño. Eu, despois do sucedido onte, pois reafírmome nestas palabras. É unha garantía de convivencia, de liberdade en democracia. A nivel político, o presidente provincial sinalou o BNG. A formación apoiou as movilizacións e mesmo algúns dos seus membros, como o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, participaron nas protestas. Acusou os nacionalistas de dobre moral. Por que o alcalde nacionalista de Pontevedra non pediu, solicitou a retirada dos deportistas no Mundial de Loita celebrado aquí na cidade? Por que Lores non saliu a manifestarse ou non animou a que outros o fixeran cando se celebrou ora o triatlón en xuño? O que sí quero manifestar é o perigoso precedente que se acaba de sentar. Así as cousas, López asegurou que Pontevedra é unha provincia comprometida coa paz. Eu tamén quero a paz en Gaza. Como a todos, eu tamén quero que cesen as esteas de horror e masacre que se están producindo a diario, que teñen como vítimas inocentes a moitos civiles e nenos e nenas. Como a todos, eu tamén amoso a miña solidaridade e toda a miña empatía coas vítimas e desexo que a comunidade internacional medie no conflito. O presidente defendeu tamén que a Deputación continuará traballando para que a Vuelta regrese á provincia.